A Xunta comezará a convocar as persoas de menos de 59 anos que xa recibirán a primeira dose da AstraZeneca na primeira semana de xuño. Serán os pacientes os que escollan a marca desta segunda dose, ou AstraZeneca ou Pfizer. Iso sí, todos terán que asinar un consentimento informado, sexa cal sexa a súa opción. En Galicia están nesta situación 93.000 galegos. Que tal, saúdos? Mañá, ademais, está prevista unha nova reunión do Comité Clínico sobre a mesa a posibilidade de ampliar as limitacións nos grupos e rebaixar as restriccións vixentes. De contado, ampliamos antes titulares. O comercio e a hostalería de Cambados van pouco a pouco recuperando o pulso. Os negocios tentan volver á normalidade despois de 2 semanas de peche perimetral. Non haberá comisión de investigación para analizar as presuntas irregularidades nas contratacións do Concello de Pontevedra. O PP votou a favor da súa moción. O BNG de Ribeira levará ao vindeiro pleno unha proposta para declarar como a ben de interese cultural a fábrica de Cerqueira. Os nacionalistas pretenden protexer así a identidade orixinaria da cidade. Amigos, en Náutica Medusa de Vila García realiza unha limpeza de fondos mariños en Sálvora. A actividade permitiu retirar ao redor de 20 kilos de residuos. Barro cancela por segundo ano a Festa do Viño. Aínda así, o Concello vai impulsar unha campaña para promocionar as adegas da localidade ao tempo que estimula a hostalería local. Pois, como avanzábamos ao comezo, a Xunta vai comezar a convocar as persoas de menos de 59 anos que xa recibirán a primeira dose da AstraZeneca na primeira semana de xuño. Nesta cita, e tal e como acordaron as comunidades autónomas co Ministerio de Sanidade, serán os pacientes os que escollan a marca desta segunda dose. Todos terán que asinar un consentimento informado, sexa cal sexa esa opción. Segundo o presidente galego, en Galicia están nesta situación 93.000 persoas. Los ciudadanos de menos de 59 años que se han vacunado con AstraZeneca, vamos a intentar que la segunda dosis también sea de AstraZeneca, pero necesitamos que el Ministerio de Sanidad nos concrete el número de dosis disponibles. En el caso de que tengamos dosis para todos, le vamos a proponer vacunarse con AstraZeneca. Y en el caso de que un ciudadano elija vacunarse con otro fármaco, ya sea Pfizer o Moderna, estará también a disposición esa posibilidad. Bueno, e ademais mañá está prevista unha nova reunión do Comité Clínico, encontro que podería traer novas relaxacións nas restriccións. O presidente da Xunta explicou que sobre a mesa está a posibilidade de ampliar as limitacións nos grupos e rebaixar as restriccións vixentes. Tamén explicou que avanzarán cara a un ocio ao aire libre con máis xente, referíndose a verbenas e concertos. Ya tenemos los efectos de los 15 días de aquella apertura que hicimos sobre el 8 de mayo, en el que empezó a abrir los bares hasta las 23 horas y los restaurantes hasta la 1 de la madrugada. Ya tenemos el impacto de esas medidas. Desde este fin de semana ya han abierto los mesones y taperías también hasta la 1 de la madrugada. Ya tenemos, por tanto, un periodo epidemiológico completo y evaluaremos la ampliación de grupos, tanto en interior como en exterior. Imos agora cos datos. Continúan descendendo os casos activos na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Hoxe hai 333, 10 menos ca onte. Segundo o Sergas, nas últimas 24 horas rexistráronse 17 novos contaxios que se compensan coas 27 altas que se deron a persoas xa curadas. Por a súa banda, a presión hospitalaria mantense sen cambios. Continúan ingresadas 19 persoas no complexo hospitalario universitario de Pontevedra. Delas, 14 están en planta e 5 na unidade de críticos do Montecelo. Dende o inicio da pandemia superaron a COVID 13.651 pacientes nesta área sanitaria. Pola contra, 177 faleceron sendo positivos en COVID-19. E o volume total de casos activos na área sanitaria de Santiago e a Barbanza continúa tamén en ascenso. Hoxe son 453. O número de doentes ingresados en planta sitúase en 12 e na unidade de críticos en 4. Como na Pobra, preocupa a situación de Ribeira, que continúa en nivel alto cun total de 53 positivos. Boiro suma 29 e Noia e Rianxo 12 cada un. O resto de municipios desta área sanitaria atopanse nunha situación máis tranquila. É o caso de Muros,
Os Outes e Porto do Son, que continúan na franxa de 1 a 9 positivos a 14 días. A situación é máis favorable en Lousame, onde seguen sen diagnosticarse casos activos na última semana ou 14 días. En Ribeira, a patrulla policial anti-Covid, cuxo cometido é velar polo cumprimento das normas no ámbito hostaleiro do municipio, interpuxo un total de 49 denuncias dende a súa posta en marcha. Dende o Concello aluden a que estas denuncias están relacionadas única e exclusivamente co ámbito hostaleiro, sen incluir entre estas outras propostas de sanción por non respectar as normas decretadas para conter a pandemia, como é o caso das vulneracións do toque de queda e dos peches perimetrais ou mesmo festas privadas como a acontecida a pasada semana nun local sen uso en Bandourrío e que provocou a dimisión da edil de Servizos Sociais, Ana Ruiz. O presidente da Xunta promocionou esta mañá o comercio de proximidade dende as rúas de Pontevedra. Alberto Núñez Feijóo percorreu a Rúa da Oliva e visitou 5 establecementos para dar a coñecer o bono Activa Comercio, unha ferramenta pensada para animar o consumo con descontos directos aos clientes. Segundo Feijóo, aínda hai 190.000 bonos dispoñibles que se poden consumir nos máis de 6.000 establecementos adheridos. O presidente da Xunta de Galicia e a súa comitiva revolucionaban ás 11 da mañá o centro de Pontevedra. Alberto Núñez Feijóo percorreu a Rúa Oliva, corazón da cidade, para facer fincapé no apoio do goberno autonómico ao comercio de proximidade. E, por tanto, ese comercio de proximidade é un comercio que fai un pobo, que fan os veciños que conflúen nel, e forma parte das nosas vidas e das nosas memorias. Nesta Rúa da Oliva é a memoria do comercio en Pontevedra. Este centro comercial o exterior que conforma esta rúa fermosa na cidade de Olérez non é só unha actividade económica importante, é unha actividade social imprescindible. Para reactivar o sector, a Xunta puxo en marcha os bonos Activa Comercio que buscan incentivar tamén o consumo. O cidadán que descargue o seu bono poderá acceder a descontos directos nos comercios de ata 30 euros. Por tanto, el ciudadano se baja del aplicativo del Servicio Gallego de Salud el bono Activo Comercio, automáticamente lo lleva en su móvil, llega a la tienda, a cualquier tienda que tenga la pegatina de bono Activo Comercio, hay 6.000 tiendas ya, puede haber más, y presenta su bono y en función de la compra pues tiene un descuento de 5 euros, de 10 euros, hasta un total de 30 euros por una o varias compras. Por tanto, el coste para el ciudadano es cero, el coste para el comercio es cero y el dinero que pone la Xunta de Galicia es el 100% de la cuantía de ese bono. O programa está dotado con 10 millóns de euros repartidos en 300.000 bonos. A día de hoxe xa se descargaron máis do 30% que se poden gastar en 6.000 establecementos de todo tipo que están adheridos ao programa. Isto vai a supoñer, sin dúbida, unha inyección para o consumo de máis de 60 millóns de euros no comercio de proximidade con estos 10 millóns de diñeiro público que poñemos a disposición e dos cuales, como digo, 110.000 personas xa se descargaron o bono. Quedan, por tanto, 190.000 bonos a disposición. Só na cidade de Pontevedra descargáronse xa 3.000 dos 35.000 bonos que se xestionaron na provincia. E o comercio e a hostalería de Cambados van pouco a pouco recuperando o pulso. Os negocios tentan volver á normalidade despois de 2 semanas de peche perimetral. Agora, aínda no nivel alto, os comerciantes confían en que a situación na localidade continúe mellorando coa vista posta xa na campaña de verán. Foron 2 semanas de peche perimetral que golpearon con forza o comercio e hostalería de Cambados. A localidade sitúase xa no nivel alto, con mobilidade plena e un alivio das restriccións na hostelería. Os locais poden servir en terraza o 50% de capacidade. Que nos dé un pouco de respiro, porque la verdad entre abrir y cerrar nos lo hemos levantado mucho. Pero la verdad es que bien, la gente se está comportando bien, a diferencia de en otros lados, la verdad muy bien, pero bueno... pouco a pouco e esperamos que non nos volvan a cerrar, porque se non... Eu penso que é bastante mal, baixou bastante o nivel de xente en bares e demais, non sei se é que se está volvendo a coller medo ou que, pero sí que notei bastante o feito de que hai moi pouca xente que está en bares. Tamén ven pouco movimento no colectivo de comerciantes Zona Centro. Confían en que a fin do peche perimetral se traduza nun repunte da actividade económica de hostalería e negocios, tendo en conta que boa parte das súas vendas dependen dos veciños doutros municipios da zona. A actividade económica do comercio e da hostalería está moi parada, motivado as
a abrir e cerrar cada 2x3 os concellos ou as remitacións e os problemas que temos. Sí que vemos que estes días empeza a mover un pouquiño, e vamos a ver como arrancamos. Unha reactivación que conta tamén co apoio da campaña de bonos Cambados Florece, coa que se van mobilizar 30.000 euros no comercio local, dos que o Concello aporta 10.000. Venderonse nos primeiros 2 semanas todos os vales, hemos ampliado o plazo de compra pro cierre perimetral hasta o 15 de xuño, e esperamos que sea como un punto de lanza para entrar no que é o verán. Unha campaña do verán que en Cambados agardan como auga de maio. Confían na reactivación do turismo na localidade para a recuperación de moitos negocios que quedaron tocados pola pandemia. Se o turismo entrara un pouquiño, eso era tanto para o comercio como para a hostelería, sería moi positivo todo isto. Pero bueno, vamos a esperar e vamos a ver como van os acontecimentos. Os números están sendo positivos, están sendo á baixa. Hoxe en Cambados hai 43 positivos, 6 menos ca onte. O incremento de contaxios nos últimos días sitúa a Pobra do Caramiñal no nivel alto de restriccións. O cribado realizado esta pasada fin de semana aos veciños na franxa de idade de 20 a 40 anos permitiu detectar un total de 7 positivos. Os datos na Pobra seguen a ser desfavorables na liña dos últimos días. O número de casos activos por COVID sitúase hoxe nos 36. A incidencia acumulada é de 386 a 14 días, estamos en 36 casos, 386. Ainda lonxe dos 500 que marca o nivel de restricción máxima, que teríamos que chegar a 47 casos para que nos deran o nivel de restricción, para entrar dentro desas cifras de restricción máxima. A 7 días estamos en 25 casos, que eso sí que xa é 268, que normalmente se multiplica por 2 e nos sitúa xa por riba de 500 e podía conducirnos directamente á restricción máxima. A suba experimentada nos contaxios foi precisamente unha das razóns polas que o Sergas decidiu facer un cribado poboacional a unhas 2.000 persoas do municipio, de idades comprendidas entre os 20 e os 40 anos, cun resultado de 7 positivos, a pesar de que a asistencia ao mesmo foi menor á agardada, pouco máis do 50% dos convocados. É lamentable, non? Lamentamos dende o Concello que se dé esta situación porque é unha información importantísima para a xestión da pandemia e nos podría indicar un pouco de cal é a situación real do COVID no Concello. Esta baixa participación precisamente pode facer que o Comité Clínico tome unha determinación que ao mellor non o faría se a participación fora maior, porque lles permitiría conocer a situación real. A situación preocupa o Concello, que teme que a situación implique maiores restriccións, como aconteceu hai un mes co peche perimetral. Sabemos como outra vez o inicio parece sempre vinculado a movimentos de traballadores ou traballadoras que se moven entre os concellos e a partir de aí despois xa afecta outros sectores e outros escenarios de contagio que si hubo casos na hostelería, pero tamén os hubo, lógicamente, a nivel familiar, que eso sempre se produce, e unha vez que empeza, pois hai un certo descontrol inicial, que cando se expande rapidamente, e despois empeza de novo a doblegarse a curva. Pero, bueno, non temos tampouco unha información exhaustiva de como se produciron os casos, e si nos recomendan extremar a vigilancia, extremar as medidas. O da Pobra non foi o último cribado. Durante a fin de semana realizouse tamén outro, neste caso no Hospital do Barbanza, a uns 400 traballadores dunha empresa da comarca, aínda que polo de agora a Sanidade non deu resultados sobre o mesmo. E 2 positivos detectados no cribado feito en Moraña a finais da semana pasada. As probas tiveron lugar entre o xoves e o venres. Participou algo máis do 57% das persoas convocadas. Estaban citados case 1.000 veciños e achegáronse a facer as PCR pouco máis de 570. A poboación que estaba chamada a participar pertencía a 2 grupos, por unha banda veciños de 15 a 29 anos e pola outra veciños de entre 40 e 49 anos. Noutro cribado que se organizou na localidade o pasado xoves pola tarde no Colexio de Santa Lucía non se detectaron positivos. Neste caso sometéronse ás probas case 400 persoas. Barro suspende de novo a súa festa do viño, pero o Concello non renuncia a promocionar os seus caldos. Este ano van facer unha campaña na que tamén van implicar a hostalaría da localidade. Falamos deste asunto dentro dos minutos, logo da publicidade, aquí nas Novas do Día.
Seguimos nas novas do día aquí en Canal Rías Baixas. Non vai haber comisión de investigación para analizar as presuntas irregularidades nas contratacións do Concello de Pontevedra. Só o Partido Popular votou a favor da súa propia moción, que se atopou coa oposición de BNG e PSDG e a abstención do edil non adscrito. Os populares falan de escurantismo. O Partido Popular quedou só no pleno celebrado esta mañá a súa moción na que reclamaba a creación dunha comisión de investigación para estudar as contratacións do Concello de Pontevedra non saiu adiante. Intentar vestirlos de legalidad. La segunda, que el dinero acaba la mayoría de las veces en los bolsillos de las personas afines al BNG o asociaciones afines al BNG. Y tercero, la ausencia de explicaciones plausibles en la mayoría de los casos. Y además se produce un hecho poco alentador, y es que ustedes descargan toda la responsabilidad en los técnicos. Lo que no han podido hacer en ningún caso es negar todas y cada una de las informaciones que ha venido dando el Partido Popular. Segundo Domínguez, a oposición de BNG e PSOE a crear esta comisión demostra que hai cousas que ocultar. Acusou ao Goberno de escurantismo. Unas cosas son inmorales, otras son irregulares y otras son ilegales. Y algunas cosas, las tres cosas a la vez. Permítame usted, de verdad, que yo por lo menos lo diga, y permítame usted que una comisión de investigación, si ustedes hablan de transparencia, voten a favor. Lo mínimo que pueden hacer es que voten a favor. Quedarían ustedes muchísimo mejor. ¿Qué quieren ocultar? Dende o BNG defenden que a honradez do seu equipo de goberno está demostrada e contrastada. Antes en capacidade, con que nos topamos? Aparte, todos os sucesivos grupos do PP, todos non, bon que non, pero bueno, simplificando, pois creen que intentan sacar o que non hai lle vai a suplir esa carencia de proxecto. Mosquera feou con dureza a Domínguez que sinale persoas que non están na vida pública e na política para montar as súas acusacións. Está ser tratando como un clasista, verdad? Esta chica de Forcarei, a aldea, como un clasista, como un cínico, como un hipócrita. E para estas persoas que usted ofendeu basándose na súa superioridade, voulle dar unha definición, digo para que poñan a palabra ao que xa pensan, que é, como definiríamos o señor Domínguez? Pois como un atorrante. Atorrante. Si queren español, para entendelo, tarambanas. O edil non adscrito Goyo Revenga optou pola abstención. Pola súa banda, o Partido Popular abstívose á hora de aprobar unha modificación de crédito de case 15 millóns de euros proposta por BNG e PSOE. Finalmente, os votos do equipo de goberno foron suficientes para sacar adiante a incorporación destes remanentes de tesourería ao orzamento do Concello para o 2021. E o delegado do Goberno en Galicia visitou esta mañá a cidade de Pontevedra. José Miñones mantivo a primeira reunión coa presidenta da Deputación Pontevedresa para abordar os proxectos que o Executivo Central ten pendentes na provincia. Segundo o delegado, unha das prioridades é activar os descontos da AP9. Con un objetivo de que en suño estivera esa bonificación ao respecto, e para iso pois todo o que o esforzo do Goberno se está a centrar xunto con a Audasa nas bonificacións da AP9, e iso é o que está a levar prácticamente todo o tempo. Por lo tanto, no momento que a partir de xuño teñamos xa ese convenio enfocado e sobre todo esas bonificacións en marcha, poderán seguir trasladando todo o que era a necesidade, neste caso do nudo de bombeiros, e con ese convenio da Audasa. E os xulgados de Pontevedra xa superaron o impacto da crise sanitaria, así o asegurou cando menos o presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. José María Gómez mantivo 3 reunións con membros da carreira xudicial da cidade. Segundo explicou, os órganos xudiciais remataron o primeiro trimestre deste 2021 cun 1,1% menos de casos pendentes que no 2020. Lo que dicen las estadísticas es que el aumento de los asuntos en trámite en el Estado, en España, es del 11%, en Galicia es inferior, del 7%, y aquí en Pontevedra pues del 4,6%, es decir, inferior todavía. Y luego la estadística provisional de este primer trimestre aún es mejor, estaríamos hablando de un 3 y pico al final de este periodo de asuntos en trámite, lo que me hace ver pues que prácticamente podemos afirmar que las consecuencias de la declaración del estado de alarma han quedado absorbidas por la actividad de los jueces.
Máis asuntos, a plataforma Stop Desafiuzamentos Barbanza intervén no proceso dunha familia de Noia que ven de recibir unha cédula de emprazamento do xulgado número 1 da localidade, polo que se lle informa do desafiuzamento da súa vivenda por unha orde do grupo inmobiliario Global Plantelaria. A familia solicitou a asistencia xurídica gratuita para opoñerse a esta reclamación xudicial e poder seguir ocupando a súa vivenda. Dende a plataforma búscase unha solución a este problema mediando co grupo inmobiliario, actual propietario do inmoble, que antes estaba en poder dunha entidade financeira, para conseguir a suspensión do procedemento e así poder negociar unha moratoria ou un alugueiro social para esta familia afectada. O Concello de Porto do Son convida aos veciños do municipio a que aproveiten a liña de subvencións da Xunta para actuar contra o feísmo. As persoas interesadas en acollerse a este programa poden presentar a súa solicitude que cubrirá o 70% do importe global do proxecto. Poderá incluir unha ou varias actuacións, pero non superar os 3.000 euros por solicitude. Disporán ata finais deste mes de maio para poder presentar esas propostas. Nós xa temos feito ano pasado un estudio sobre todos os elementos que reunían esas características, sobre baixos, sobre edificios que están sin acabar. Temos feito unha relación e a nosa idea era trasladar aos propietarios o compromiso que arreglaran estas cousas. Debido á pandemia, paralizamos o enviar estas notificacións aos propietarios, pero agora con esta resolución creo que aos propietarios lle ven moi ben e a nós tamén creo que ben para terminar con este feísmo. É unha liña de subvencións que saca a Xunta de Galicia. As subvencións son por un valor do 70% do orzamento e un investimento que se vai a realizar con un total de hasta 3.000 euros. En Ribeira, o BNG levará ao vindeiro pleno unha proposta para declarar como ben de interese cultural a fábrica da Cerqueira na zona de Bandourrío para protexer así o patrimonio arquitectónico e a identidade orixinaria da cidade. Pero os nacionalistas, esta industria mantén a súa estrutura orixinaria e conserva ademais a súa característica cheminea de ladrillo e a edificación anexa de pedra, tal e como foi construída. Toda a instalación conserva o valor da arquitectura propia das conserveiras galegas, se lembra a tradición mariñeira e conserveira de Ribeira, razón pola que fundamentan esta solicitude. Actos vandálicos no Castro Alobre en Vilagarcía. Os destrozos apareceron tan só 5 semanas despois da inauguración do proxecto de musealización do espazo arqueolóxico. Os vándalos encheron de pintadas os paneis informativos, racharon capas das cubertas de aceiro instaladas e penduraron bolsas de lixo sobre os sinais. Todo apunta a un acto de vandalismo urbano que non tería relación co forte rexeitamento xerado entre os veciños esta incisiva intervención neste espazo patrimonial. O de Castro Alobre é un dos 3 castros da provincia de Pontevedra nos que se actuou con este proxecto de musealización. En conxunto, os 3 xacementos tiveron un investimento que rolda os 600.000 euros. Seguimos, usuarios de Amico realizaron esta pasada fin de semana en colaboración cos membros da Náutica Medusa de Vilagarcía unha limpeza de fondos en Sálvora. A actividade permitiu retirar ao redor de 20 kilos de residuos. A actividade organizada pola Asociación Amicos consistiu nunha limpeza de praia e tamén dos fondos mariños na Iña de Sálvora. Para a súa realización, os usuarios de Amicos contaron tamén coa axuda de varios mergulladores, membros da Náutica Medusa de Vilagarcía de Arousa. Ademais da limpeza, identificación, clasificación e separación dos residuos que se recolleron, ao redor duns 20 kilos, realizouse tamén un bautismo de mergullo para varias persoas con discapacidade intelectual. A iniciativa é incluída dentro do proxecto REMAR, xunto co Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas, desenvólvese tamén coa colaboración da Fundación Biodiversidade do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico, a través do programa Pleamar. Barro non renuncia a poñer en valor os seus viños. O Concello decidiu cancelar por segundo ano os eventos multitudinarios da Festa do Viño, pero vai impulsar unha campaña para promocionar as adegas da localidade ao tempo que estimula a hostalería local. Ademais, tamén vai programar actuacións musicais en formato reducido, entre elas un concerto de Luar na Lubre.
Barro busca novos xeitos de manter vivo o espírito da súa festa do viño. O Concello decidiu prescindir por segundo ano dos eventos máis multitudinarios por mor da pandemia. Con todo, artellou fórmulas alternativas para enxalzar e poñer en valor o produto. Os caldos das adegas vanse promocionar a través da hostalería local. As persoas de Barro ou aquelas persoas que nos queiran visitar podrán degustar nunha serie de locais de hostelería os viños que se elaboran en barro con denominación de orixen a uns precios módicos que nos parece que eso vai a servir para promocionar por un lado os viños e por outro lado tamén botarlles unha man á hostelería, que é un sector que está moi afectado pola crise económica que supuxo a COVID. A proposta, explica Abraldes, permite dinamizar o sector vitivinícola da localidade, pero tamén os bares e restaurantes do Concello, atraendo clientela de municipios próximos. A clientela daqui do Concello pois é bo que volva a consumir na hostelería local, pero tamén é bo atraer outras persoas de concellos de arredor que sempre viñan á festa do viño, pero é certo que viñan a degustar os viños no entorno da festa, e isto é unha maneira de abrilo e que poidan conocer ao mesmo tempo distintos locais de hostelería que se sumen a esta campaña. O Concello ademais vai organizar en torno ás datas da Festa do Viño actuacións musicais en formato reducido. A celebración de un concerto de Luar na Lubre que estaba previsto para o sábado da Festa do Viño e outro un concerto da banda xuvenil de Barro coa que se pensaba pechar a festa o domingo e que estará acompañado por o músico Susu Amonde. Entonces, bueno, pois esos concertos, se somos capaces de xestionalos ben, serán concertos con xente sentada, con límite de aforo tasado e cumplindo todas as normas de seguridade. Estes dos concertos servirán ademais para darlle o pistoletazo de saída á actividade cultural deste verán no Concello de Barro. A idea, avanza o nacionalista, é espallalos por distintos puntos do municipio, sempre en formato reducido. Rematamos as novas do día con música, neste caso co concerto ofrecido a través das redes pola banda da Escola de Música de Rianxo, coincidindo co seu 18º aniversario. Baixo o título Un paseo por Rianxo, as distintas seccións da banda interpretaron pezas de autores como Tchaikovsky, Vivaldi ou Bizet, entre outros. As grabacións foron realizadas tamén en distintos escenarios da vila, como é o caso do Hórreo do Araño, o Porto ou o Castelo da Lúa. Deste xeito, con música rianxeira, poñemos o remate a este tempo de noticias aquí en Canal Rías Baixas. Graciñas por estaren aí.